Boas estresadas. Na historia que imos contar hoxe, temos amor, drama e conflito. Todo un combo. Unha historia moi Romeo e Julieta e a vez moi Xogo de Tronos. Imos a falar dunha galega que foi nomeada reiña de Portugal despois de morta. Así que comezamos ca historia. No ano 1325 nace Inés de Castro, filla de Pedro Fernández de Castro, primeiro señor de Monforte, e de Aldonza, Lorenzo de Valladares. Que que importancia ten saber quen era o seu pai e a súa nai? Pois saber que Inés pertencía á nobreza e, ademais, era familiar dos reis de Castela. Como chegou a Portugal Inés? Pois porque apalabraron un matrimonio. Pero non o seu, sino o da súa curmá Constanza de Castela, da que ela era a súa dama de compañía. A ela sí que lle dixeron Constanza a Portugal e a casarte con ese señor, que seguramente nin coñecía. Así que, en 1340, alá xa vai Inés con Constanza. Que o que foi o que pasou? O match non sucedeu entre Pedro e Constanza, sino entre Pedro e Inés. Xa sabemos que os matrimonios apalabrados casi nunca funcionan. Sin embargo, Pedro e Constanza, obviamente, casan igualmente. E a par, Pedro ten unha relación con Inés. Dice que Constanza era coñecedora desta historia. Tampouco sería moi difícil, a verdade. E intentou separalos facendo a madriña do seu primeiro fillo, do primoxénito. Sin embargo, esta xogada saleulle mal porque o seu fillo morreu aos poucos días de nacer. A outro que non lle gustaba esta historia era o pai de Pedro, Alfonso IV de Portugal, que en 1344, farto desta relación, botou a Inés ao castelo de Albuquerque. E vos credes que sirveu de algo? Obviamente, non. Dice que se carteaban, incluso que Pedro a visitou algunha que outra vez. 5 anos despois de ser expulsada, en 1349, Constanza falece no parto da súa última filla, María. Chega o momento da nosa Inés. Por fin se pode volver a reencontrar co seu namorado Pedro. Volve a Portugal, en concreto a Coimbra, ao mosteiro de Santa Clara. E ali é donde se combina a historia real e a lenda. Dice que en 1354 casa en segredo con Pedro. O que sucede é que non existe ningún papel que acredite que este matrimonio se deu. E sería moi complicado porque ademais eran familiares e necesitaban unha bula papal. Sin embargo, cando Alfonso IV de Portugal se entera de todo isto, pois se xa non lle gustaba a Inés, tampouco lle va a gustar que se casasen. E decideu que era o momento de quitarla do medio. Él seguía temeroso de que se seguía este matrimonio con Inés, pois o a independencia de Portugal perigase. Sobre todo porque Pedro e Inés, obviamente, tiñan descendencia. Así que, en 1355, aproveitando que Pedro estaba de caza, alá foi Afonso IV con 3 señores. Porque, obviamente, Alfonso IV non iba a ensuciar as mans de sangre. Tiraron camiño onde se atopaba Inés. Dice que Inés, sabendo que o seu sogro iba a asesinala, intentou que se apiadase da súa vida rodeándose dos seus fillos e fillas. A realidade é que ese día de 1355 Inés é asesinada a mans desas 3 persoas que iban con Afonso IV. Imaginadevos como se puxo Pedro cando chegou da caza e se atopou a súa Inés asesinada polo seu propio pai. Pois basicamente comeza o Xogo de Tronos. Guerra ao meu pai. Plantoulle guerra ao seu pai e ademais foi moi decidido en busca dos 3 asesinos da súa querida. 2 anos despois, en 1357, logra por fin atopar a 2 deles. E que fai? Pois basicamente arrancalles o corazón estando vivos. Unha morte seguramente moi pouco dolorosa. E ademais, en 1360, cando xa é Pedro rei de Portugal, xura que cando asesinaron a Inés, ela era a súa esposa. Así que aquí é o momento donde Inés é nomeada reiña de Portugal despois de morta. Pero non acaba aquí a historia, ou polo menos a lenda do que se conta. Contase que 2 anos despois, en 1362, decide sacar o cadáver de Inés do cadaleito en Coimbra, eleva en cortexo fúnebre hasta Alcobasa. Aquí chega o momento macabro. Suponse
que según a lenda, Pedro manda sentar o cadáver de Inés nun trono. É ali que todos os nobres portugueses lle viquen a man. Ou, bueno, ou o que queda da man despois de tanto tempo. Pero, bueno, ainda queda o momento ñoño ou romántico desta historia. Porque, obviamente, Inés non é enviada de novo a Coimbra, sino que é soterrada na igrexa do mosteiro de Alcobasa. Pero non nun cadaleito calquera, sino nun de mármore branco cunha efixe coroada, como raíña de Portugal que foi. Pero a historia de amor non remata aí, senón que chega aos nosos tempos, pois Pedro pide ser soterrado cando falece aos seus pés, nun cadaleito similar ao dela de mármore branco cunha efixe. E porque os pés e non o seu carón como soe ser habitual, porque o que buscaba Pedro é que se algún día resucitasen, o primeiro que visen foran a unha ou outro. Bueno, e ata aquí a historia de Inés de Castro, a galega que foi nomeada raíña despois de morta. Esperamos que aprendese desmoito e volvémonos a ver na seguinte historia.